A Garda Civil detivo a dous veciños de Boiro como presuntos autores dun delito de roubo. Os axentes recuperaron o material furtado que xa están máis dos lexítimos propietarios. A Garda Civil do posto principal de Boiro detivo recentemente a dous homens como presuntos autores dun delito de roubo. Segundo indica o Instituto Armado, os feitos ocorreron grazas á denuncia interposta polos responsables das empresas que estaban a traballar na reforma dun edificio na localidade de Boirense. As firmas denunciaron que na madrugada do 3 ao 4 de novembro deste ano, autores descoñecidos accederán ao edificio e subtraerán diversas maquinaria e electrodomésticos. A Garda Civil iniciou unha investigación para constatar a aparecida de dos feitos, identificar o autor ou autores no seu caso e poder recuperar os efectos roubados. No transcurso da mesma, os axentes da Garda Civil e encargados das pescudas lograron a identificación plena dos presuntos autores e a localización de varios dos efectos subtraídos logo de analizar de forma minuciosa a información solicitada. Unha vez coñecida a identidade dos presuntos autores, a Garda Civil procedeu a detención destas persoas, coñecidas xa polas forzas de seguridade por delitos da mesma índole. Os asentes tamén xe os efectos recuperados que rapidamente foron devoltos aos seus lexítimos propietarios. A investigación aínda continúa aberta para poder recuperar a totalidade dos objetos roubados.